miña historia como gandeira comeza xa desde pequena. Eu na miña casa sempre, toda a vida houve vacas, eu estudiei unha carreira, por circunstancias da vida, despois caseime e na casa de meus sogros pois tamén había vacas. Cando meu sogro enfermou, quixo vender todo, pero meu irmán, que tamén estaba solo, con meus pais, xa iban maiores, pois díxome que fora pon del, e ao final xuntámonos, fixemos unha sociedade civil, e ali estou, xa levamos 20 anos xuntos. E, bueno, luchando día a día, pouco a pouco, imos salindo adiante. Hoxe en día, o papel dunha muller é igual que o dun home, polo menos no meu caso. Eu vou por a mañán e muxo, fago todo o establo, se teño que andar co tractor, ando co tractor, se teño que sacar porín, saco porín, se vou fresar, vou fresar. O ser gandeira, hoxe en día, ten as súas ventaxas, porque, bueno, ten moita flexibilidade. Eu, polo menos, eu poden criar as miñas rapazas, eu poden ir sempre aos meus festivales das rapazas ao colegio, leválas ao médico. Hoxe en día, tamén, agora que estou con o meu irmán, pois tamén, se temos unha persona enferma, podemos dispoñer de tempo libre para ir a atendela. Para mí, Mulleres de Seo é o todo, porque eu estou en Mulleres de Seo desde os seus inicios. Para min foi un cambio moi grande, porque, a ver, conocín máis gandeiras que hoxe en día pois quedamos en Negreira a tomar un café, sempre te aportan outras experiencias. Para min, Mulleres de Seo aportoume moitísimo.